¿De pollo? Vimos de pollo, Bueno, pues nada. Solo pasaba sin pega, ¿te acuerdas? Obligatorio, ¿no? ¿Por dónde vamos? ¿Por el muro? Sí, siempre. Vamos a botar la calidad. Ahí, está. Está a tope. No, ahí ven. Veño, pero non me invitades. Ahora, desde que hai bicis eléctricas, vou a vir máis. Aparte, muy bien con él. O sea que si la veis Que caña, se vai llover todos os días. las bicis las han... Venga. Estos son os jefes. Ya ver lo que hice. Yo simplemente tenía un casete. Recibimos encanto a cantar, parabéns a todos, continuemos nesta misma línea. Interpretación a Guerrero. Rodeira e o Sendeiro Azul, Roteiro de Donón. Do Concello do Punta Festiñazo, Sanxenxo Portonovo, Canelas Punta Cabicastro, Paxariñas Montalvo, Montalvo Maior e Sendeiro Mar. Abrela Punta Socastro, Fuciño de Porco. Como Mar de Ons. Moitísimas grazas aos gardas, que grazas a eles estamos nun paraíso. Directivos e presidentes dos portos, señoras e señores. Hai xusto unhas illas atlánticas de Galicia con esta fermosa praia, a praia de Rodas. Os nosos areais reciben 111 bandeiras azuis que demostran a calidade das nosas praias. Os nosos postos deportivos, 11 bandeiras azuis que lle otorgan o recoñecemento da excelencia. E 13 centros azuis e 20 sendeiros azuis que acreditan a educación ambiental e o mantenimento das sendas naturais de especial relevancia. 155 distincións que acreditan que a nosa comunidade se mantén un ano máis no podium das comunidades autónomas de España, que é o mesmo, a efectos de bandeiras azuis, no podium das bandeiras azuis do mundo. Aglutinamos unha de cada 5 distincións nacionais, o 18%. Algo aínda máis relevante se temos en conta que España, como digo, lidera o ranking mundial de bandeiras azuis. Este ano temos 4 bandeiras azuis máis que no ano 20 para as praias galegas. Estamos no primeiro posto de España en sendeiros azuis con máis do 26% dos mesmos. Contamos con 20 sendeiros azuis con 29 treitos. Ocupamos o posto segundo de España en centros azuis, con 13. A bandeira desta praia de Rodas é unha das 58 que esta Asociación Internacional entrega na provincia de Pontevedra, onde se sitúa o Concello de Galicia, de España, de Europa
con maior número de bandeiras azuis nas súas praias o tan recoñecido e mencionado Concello de Sanxenxo, con 17 bandeiras azuis. Parabéns ao Concello de Sanxenxo, a todos os concellos recoñecidos neste acto hoxe e parabéns á cidade de Vigo por ser a cidade de Galicia con máis bandeiras azuis da comunidade autónoma. Compre subliñar o esforzo realizado por todos os concellos. Non é fácil. Supón diñeiro. Supón adicar unha parte do presuposto a cuidar as praias, pero supón a mellor tarxeta de presentación que pode ter calquer persoa cando chega a ese concello. Cando un concello ten bandeira azul é que ese concello sabe exactamente a responsabilidade que asume co medio ambiente, pero tamén a responsabilidade que asume cos turistas, cos viaxeiros e coa propia xente que vive no concello, que ás veces pensamos que non é importante, pero cando un cuida a súa casa é que está orgulloso da propia casa.